Galicia, as súas catedrais e Santiago Mayor, da man de José Manuel García Iglesias, como autor catedrático de Historia da Arte e autor de moitas outras publicacións. A editorial Lúdica traenos un percorrido polas distintas catedrais galegas, pero un tema moi específico, e as distintas representacións ou o tipo de culto que se facía nestas catedrais, que aparecen nestas catedrais alrededor de Santiago Mayor. Pero este libro forma parte dun proxecto máis amplo que abrangue a todas as catedrais de España e que pouco a pouco se irá dando a coñecer. Neste caso, as catedrais de Tui, de Mondoñedo, de Lugo, todas teñen sitios específicos, teñen capelas, teñen altares relacionadas con Santiago Mayor. E García Iglesias fai unha detallada descripción e explicación alrededor destes cultos.